Hoxe é o Día Mundial da Seguridade e Saúde no Traballo. E con esta nova acción damos continuidade a nosas reivindicacións para protexer a clase traballadora galega e non o capital. Denunciamos a falta de medidas de protección para quen ten que traballar. Non se exerce control estrito para que se traballe con seguridade. E téñense relaxado algunhas das medidas como as destinadas para as persoas especialmente sensibles. Esta falta de seguridade resulta evidente na sanidade, na limpeza, nas residencias de maiores, na axuda ao fogar, no comercio de alimentación ou no sector de ambulancias. Na chamada desescalada, as situacións de risco e os abusos patronais siguen e incluso aumentan. Non podemos permitir que se siga enfrentando esta crise con políticas que empobrecen máis a maioría do pobo traballador e que poñen en risco permanente a nosa saúde, mentre o capital segue marcando as decisións sen garantías para os dereitos humanos fundamentais, sen garantías para unha protección do noso emprego e dos nosos salarios para que sexan dignos. En vísperas do 1º de maio, que non confinen os teus dereitos. Reivindica coa CIGA desde a túa xanela ou balcón que protexamos a clase traballadora galega e non o capital por unha Galiza soberana e con futuro.